Estamos intentando averiguar se é ou non é este señor un dos xubilados da Coruña que entrou a roubar nun balneario, que haberá cousa máis triste na vida que estar xubilado cobrando 2.000 euros ao mes, 14 pagas, entrar a roubar un maldito albornoz a un balneario. Te parece normal eso? Eu entendo, É goloso. Ten cara de arrepentido. Ten cara de chegar ahora e dicir: lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a suceder. A min el pola cara non me ten cara de hurtar ni de roubar. Ahora, pode que ao lado teña unha señora que lle diga: Juan, vas adentro como a todos e traes toallas como a todos. Pero... Juan, tú... Ti...